Son imaxes da primeira nevarada do ano na montaña luguesa. Altos como a este de Pedrafita do Cebreiro, con máis de 1000 metros de altura, presentaron este lunes este aspecto invernal. No medio desta estampa, desde moi cedo, traballan arreo as quitaneves provinciais. Solemos madrugar bastante para quitar a mañá e salar para que o resto do día podan circular sin problema os coches. Desde primeira hora do domingo, 6 quitaneves como a esta manteñen despexadas o día as estradas provinciais das zonas máis altas da montaña, que discorren polos concellos de Pedrafita, o Courel, de Cerreá e Cervantes. Aquí a porta con os Ancares, con Cervantes, porque hai xente que sale, está a Nacional a la autovía a 6, e hai xente que sale a traballar para Lugo e tal, pois é que primeiro vas ao Puerto do Pollo, ven a xente de Courel, de Triacastela, pueblos dai. Depois temos outro que é o Louxas, pero Louxas xa nunca carga tanta neve, non? E despois os Ancares, Piornedo e tal, pero as zonas altas. Ademais das quitaneves, 102 operarios e 54 vehículos fan posible que os veciños poidan transitar con total seguridade e facer vida normal. A carretera está ben, está limpia, acaba de pasar a quitaneve, botando sal e apartando e ben. De momento, o temporal está a acapear sen incidentes significativos. Malia isto, o organismo provincial ten activado un amplo operativo para actuar coa máxima agilidade e manter en perfecto estado a rede viaria provincial, a máis extensa de España, con máis de 4000 kilómetros.